Ola de novo, que tal? Volvemos en tempo de preguntoiro para seguir repasando a actualidade local. Imos conversar hoxe co voceiro municipal do PSOE, con Paco Reyes, porque a semana pasada, no seu turno habitual, non pudemos ter esta entrevista por mor do festivo do 1º de maio, así que recibímolo hoxe para falar, como digo, de todo o que está a pasar en Compostela nestes días. Boa noite, benvido. Ola, moi boa noite. Temos que empezar falando da nova depuradora, porque este é un asunto deses que nunca morren, cada pouco tempo volve a primeira liña de actualidade. É o caso agora, despois desa xuntanza que mantiveron a semana pasada o alcalde e o conselleiro de Medio Ambiente no Pazo de Raxoi para falar dese novo convenio, que a vostede creo que non lle gusta moito, non? Pois non, a verdade é que o convenio non nos gusta por varios motivos. O primeiro porque a verdade é que agora temos xa a certificación do que nos viñamos anunciando, e era que íamos perder tres anos para a construción da EDAR e a instalación da EDAR. Iso é o certo, parece ser que no 2013 tampouco vai comenzar e dende logo non vai estar a depuradora funcionando, polo tanto temos perdido 3 anos, agora xa é certo o que nos viñamos dicindo. Segundo, porque vaise cambiar a tecnoloxía da depuradora. Nos apostábamos, como no seu momento plantexaron os técnicos do Ministerio, que son do Ministerio de Medio Ambiente, que son os que fixeron no seu momento o estudio do impacto ambiental e que aprobaron despois, o mesmo Ministerio aprobou o estudio do impacto ambiental da anterior depuradora. E o certo é que era unha tecnoloxía de membranas. A tecnoloxía de membranas que nós pensamos que é a máis axitada neste caso, fundamentalmente porque o río Sar, que non é especialmente caudaloso, e particularmente nos meses do verán, a verdade é que entón a depuradora vai ter que depurar moitos lodos, moitos fangos, tamén, obviamente, os microorganismos, pero fundamentalmente o problema van ser os lodos. A tecnoloxía de membranas o permite moito millor que a tecnoloxía convencional, que comeza xa a estar un pouco obsoleta. Entón, a verdade é que non nos gusta que ia ser unha tecnoloxía avanzada agora sexa unha tecnoloxía prácticamente obsoleta. E terceiro, non nos gusta polo tema do diñeiro, e vou non explicar. É certo que parece ser o remate que non se van perder os fondos comunitarios porque alónganse a posibilidade de obter os fondos comunitarios ata o 2020. Polo tanto, aínda que a EDAR comece todo o proceso das obras e de instalación no 2014, pois non se perderían eses fondos, pero é certo que non estamos contentos co convenio e co reparto, porque pasa o seguinte: as negociacións que fixera o anterior goberno do Concello, é dicir, o goberno de Progreso, presidido polo alcalde, que era Xosé Antón Sánchez Bugallo, chegou a un acordo que era o 70% da depuradora ia financiar o Ministerio, o 30% ia financiar a Xunta. O que vai quedar neste novo convenio é o 70% financia o Ministerio, que en realidade casi todo vai ser diñeiro dos fondos FEDER de Europa, o 15% vai no financiar a Xunta de Galicia e o 15% vai no financiar o Concello. É dicir, o Concello vai ter que poñer ao redor de 9 millóns de euros que vai salir dos petos de todos os veciños, do seu, do meu, dos de todos os veciños. A verdade é que isto é comparativamente é moi negativo, penso nos, para a nosa cidade. Porque, claro, por exemplo, en Vigo, a verdade é que en Vigo o 55% vai ser financiado polo Ministerio, o 45% vai ser financiado pola Xunta de Galicia, e o único que vai facer o Concello de Vigo é poñer a disposición os terreos, que pode ser ao redor do 5% do custo total. Fíxese, 5% para Vigo, 15% para nós. É o mesmo que vai suceder neste caso ca depuradora, ca EDAR de Ourense. O 75% vai ser coberto polo Ministerio de Medio Ambiente, o 20% vai ser coberto pola Xunta de Galicia e soamente o 5% vai ser coberto por o Concello de Ourense. Por lo tanto, nos imos ter un convenio moito peor que o resto das cidades en Galicia. A verdade é que, non lle podemos dar moitas grazas nin o número 25 da lista municipal para as eleccións do 2011, don Agustín Hernández, que é o conselleiro neste momento de Medio Ambiente, porque a verdade é que o resultado dese convenio vai ser peor para nós que para o resto das cidades, nin tampouco lle podemos dar as grazas ao señor alcalde, porque a verdade é que parece ser que máis pendente de defender e de atopar explicacións ás decisións que toma o Partido Popular na Xunta e no Ministerio, no Goberno Central, que de defender a nosa cidade. Polo tanto, nós imos ter que facer o que non está a facer o alcalde, que é presentar unha moción para o seu debate en pleno, pedindo que, precisamente, Santiago
no caso da EDAR, teña o mesmo tratamento que nas outras cidades, particularmente, por exemplo, encantaríanos que Santiago somente tivera que poñer a disposición os terreos, que sería bastante menos diñeiro que eses 9 millóns. E de onde cree vostede que vai sacar o goberno local eses 9 millóns de euros? No seu momento, cando se puña en dúbida que se puderan conseguir finalmente eses fondos europeos, alertábase dende a oposición, dende o Partido Socialista, da posibilidade de que se suban as taxas da auga. Non sei se cree vostede que esa será a vía elixida ou se terá que recurrir a outros fondos dos orzamentos. Bueno, a verdade é que non temos máis que ver cales foron as propostas e as promesas electorais do Partido Popular para ver exactamente que están a facer sempre o contrario. Por exemplo, na primeira folla do seu programa electoral para as eleccións municipais de 2011 decían que non ían subir os impostos. Bueno, xa temos o IBI, que vai subir un 6%, non polo Estado, senón polo propio Concello, sube un 6%, nun momento moi difícil porque o que non suben son as pensións dos xubilados, o que non suben son as prestacións dos parados, o que non sube é o sodo dos funcionarios, pero sí que sube o IBI na nosa cidade, ou, por exemplo, hoxe tiñamos tamén unha noticia que esperemos que non se confirme o remate, pero sí que parece ser que xa os empresarios do Polígono de Tambre recibiron unha carta na que se lles plantexaba cobrarlles unha tasa pola entrada e saída dos carruaxes, é dicir, de todos as furgonetas, de todos os camións que levan materiais e demais para o Polígono do Tambre. Polo tanto, a verdade é que como van a facer? Evidentemente, subindo a presión fiscal, subindo os impostos e, polo tanto, cargando aínda máis no peto dos veciños que están nunha situación, insisto, tan complicada que estamos todos a pasala e todos a vivila, pois desgraciadamente imos ter que asumir este novo convenio que o venden como un éxito e a verdade é que nos entendemos que non é tal. Volvendo un momento ao asunto dos fondos europeos, ata non hai nada, vostedes dicían que estaban en risco esta subvención comprometida pola Unión Europea. Agora dicía vostede que, que asume que non se van perder estes cartos. Sorprende porque en ningún momento tampouco se anunciou que se ampliara ese prazo, non? Bueno, foi o que dixo, se non lembro mal, o que dixo o propio conselleiro de Medio Ambiente, don Agustín Hernández, non? Evidentemente, a nosa preocupación era que o que establecían os fondos comunitarios era que se a EDAR non comenzaba todo o proceso da instalación no 2013 como última data, poderíanse perder, e de feito estaba a amenaza de perder os fondos comunitarios. Estamos a falar, se non lembro mal, de 38 millóns de euros, que son os que van a financiar os fondos FEDER, non? Agora, polo que anunciou o conselleiro, parece ser que efectivamente alóngase a posibilidade de percibir estes fondos comunitarios ata o 2020, co que, de momento, a posibilidade de perda deses fondos parece que faise máis alongada, polo tanto, parece ser que non se perdirán os fondos, aínda que o comenzo das obras todo apunta que vai ser probablemente no 2014. Pero, o que non nos imos escapar, polo que se ve por este convenio, é de pagar 9 millóns de euros todos os veciños de Santiago. Insisto, Vigo e Ourense non o van facer. Outra das cousas que dicía o conselleiro nesa xuntanza que mantivo a semana pasada co alcalde no Pazo de Raxoi, falaba dun estudo que revelaba problemas de cheiros na anterior ubicación, na da Silvouta, onde, o seu partido defendía inicialmente instalar a nova EDAR. É un informe do que anteriormente non se sabía nada. Non sei se non é un asunto baladí polo feito, iso, de que sempre defendeu o Partido Socialista que se podería construir a depuradora na Silvouta, onde estaba previsto inicialmente, segundo este informe, parece ser que non. Eu insisto, eu non tiven acceso a ese informe, a verdade é que quen fixo o estudo de impacto ambiental no seu momento, insisto, foron os técnicos do Ministerio de Medio Ambiente, o Ministerio de Medio Ambiente aprobou o estudo de impacto ambiental no seu momento. A verdade é que é un pouco sorprendente o tema dos cheiros aos que se refire, porque o certo é que todo o sistema da EDAR, un sistema de membranas, primeiro, insisto, é máis avanzado, e por outra banda, a verdade é que ia estar nunha situación, digamos, de peche da EDAR, e polo tanto é complexo entender o tema ao que se refiren agora dos cheiros. E ademais tamén, para nós, non tivemos, insisto, acceso a ese informe que di o señor conselleiro que existe, porque, volvo a decir, quen fixo o estudo de impacto ambiental foi o Ministerio, e quen aprobou o estudo de impacto ambiental foi o Ministerio. Polo tanto, sorpréndeme un pouquiño. Imos ver que o que di ese informe. Podemos ver tamén en que se concreta ese convenio. Nesa xuntanza que mantiñan no Concello tamén se falaba de outro asunto moi importante para a cidade, que é a modificación do plan especial do casco histórico. Póñense sobre a mesa
450.000 euros, non? Para redactar estas modificacións. Vostede cales cree que deben ser as claves para afrontar unha modificación dun documento tan importante, non, para a nosa cidade? Mira, nos preocúpanos precisamente a modificación do Plan Especial para o Casco Histórico, fundamentalmente por o seguinte: o que se está a vender é poder facer certas melloras nas vivendas, co que nós estamos de acordo, pero a verdade é que esa explicación o que fai é esconder de outra maneira o auténtico sentido. O auténtico sentido é a posibilidade de converter o casco histórico nun parque temático comercial. É dicir, que as diferentes empresas ou comercios que queran podan ocupar unha vivenda inteira, varios pisos da vivenda para o comercio. A nos preocúpanos, e preocúpanos sobre todo pola incoherencia que ven manifestando ato de agora precisamente o actual goberno do Partido Popular. Por exemplo, o alcalde chegou a decir no seu momento que o único importante era manter as fachadas. A verdade é que todos sabemos que iso non pode ser. Despois mudou e dixo que non, que iso era para facer uns axustes puntuais e que, polo tanto, íase estudiar puntualmente que algunhas empresas poideran aproveitar un edificio inteiro. Iso non é o que va na proposta de modificación do Plan Especial e o que está a exposición pública, eso non é o que di. Por qué? Porque a verdade é que se o que querían era simplemente atopar solucións puntuais a algunhas empresas e para algúns edificios, eso xa o permitía perfectamente o Plan Especial. Un exemplo é Florentino, un exemplo é a librería Couceiro, un exemplo son os almacéns do Pilar. Polo tanto, eu xa dixen no seu momento que se o que quería o señor alcalde era facer solucións puntuais, non era necesario modificar nin unha coma do Plan Especial. Non é certo o que ele interpretou de que eu non quería modificar nin unha coma do Plan Especial. Eu penso que para a vivenda sí que hai que tentar de prestar servizos á xente que está a vivir ali. Cal é o problema? O problema é que se nós o que o remate facemos é un parque temático comercial no casco histórico, o que imos facer é precisamente vaciar o que de vida e, polo tanto, a xente que vive no casco histórico. A mí gustaríame que o casco histórico fora un casco vivo, como está sendo neste momento. A mí gustaríame que fora, por exemplo, como na cidade de York, en Inglaterra, onde, cando se pechan os comercios, sigue habendo vida, sigues atopando vida ali, e non, por exemplo, noutros cascos históricos, como, por exemplo, de Valencia, no que cando pecha algún comercio, desaparece a vida dese casco histórico. O seu argumento é totalmente o oposto, non? O que nos dá o goberno local, porque a explicación que dá, en particular a concelleira María Pardo, é que para que a xente viva no casco histórico ten que ter servizos ao seu dispor, ten que ter tendas, ten que ter supermercados, ten que ter, non sei, unha tenda de roupa. Vostede cree o contrario. Unha cosa é servizos para a xente que vive no casco histórico. É certo que, por exemplo, atopamos algúns problemas, algunhas carencias, por exemplo, de supermercados no casco histórico. É unha cousa. Outra cousa moi diferente é, insisto, facer un parque temático comercial no casco histórico e, polo tanto, insisto, os dous exemplos poderían ser perfectamente o casco histórico de Valencia, baleiro de xente, cando se pechan os comercios, desaparece a vida nese casco, ou, por exemplo, o casco histórico da cidade de York, en Inglaterra, no norte, onde, por exemplo, cando cerran os comercios, precisamente sigue existindo unha vida como a que temos agora nos no noso casco histórico. En todo caso, estás vostede a referir, estamos a falar neste momento desa modificación puntual do Plan Especial do casco histórico en relación aos usos comerciais, pero o acordo que chegaban o outro día o alcalde e o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras vai máis alá, é unha modificación integral do Plan Especial, é revisar un documento que é certo que xa ten uns cuantos anos, non? Ten xa é do ano 97, se non lembro mal. Supoño que o Partido Socialista terá algo que dicir o que se pode tocar dese documento e o que non. Imos ver, hai que recoñecer que efectivamente pasou un tempo do Plan Especial, pero tamén temos que dicir que o Plan Especial do casco histórico de Santiago foi referencia para moitas outras cidades. A verdade é que foi moi recoñecido, eu penso que hai que poñelo en valor, eu penso que unha parte moi importante dese Plan Especial aínda está en vigor e, polo tanto, o que temos que facer é defender o casco histórico e defender a vida dentro do casco histórico e mellorar, obviamente, os servizos e as condicións de habitabilidade do casco histórico para a xente que vive nestes momentos e para que sirva aínda máis de atractivo para que a xente lle guste ir a vivir o casco histórico. Pero voltando outra vez ao tema dos comercios e do uso comercial, a verdade é que o uso comercial
como plantexa a exposición pública que fixo este goberno, o que levaría sería a unha elevación moi importante do custo dos alquileres e do custo da adquisición das vivendas no casco histórico. Temos tamén que ter en conta iso. Temos que saltar a outro tema, pero relacionado tamén cos servizos que necesitan os veciños do casco histórico, un centro de saúde, polo que levan agardando bastante tempo os veciños da zona bella de Compostela, vai con certos atrasos, e estes atrasos motivaron un pequeno tirapuxa, non? Entre vostede e a concelleira Amelia González nos últimos días, porque a concelleira dicía que a responsabilidade última dos atrasos na construción do centro de saúde de Galeras, tamén do de Conxo, e do anterior goberno bipartito do que o seu partido formaba parte, que encabezaba Xosé Sánchez Bugallo. Bueno, vamos por partes. Nos o que lle recomendamos a dona Amelia é que se preocupe de persoal, que leva 20 meses en conseguir ningún acordo cos representantes dos traballadores, fixeron bastantes cousas, modificaron RPTs, teñen un plan de axuste, e todo fixeron sin acordo cos representantes dos traballadores. Por lo tanto, eu penso que ten bastante traballo na súa esfera como para falar de temas que, ademais, o que di ou non o coñece ou clarísimamente mente, porque a verdade é que o que non é certo é que durante 5 anos non se puxera a disposición da Xunta de Galicia os terreos, por exemplo, para o Centro de Saúde de Conxo ou o Centro de Saúde de Galeras. Nós, ademais, lle pedimos por escrito e por rexistro que amose o documento oficial que demostra que o anterior goberno non puxo a disposición da Xunta de Galicia os terreos para estes centros de saúde. Aínda non temos resposta, todo hai que decirlo. Pero, aparte diso, home, é unha necesidade. O tema do Centro de Saúde de Galeras é unha necesidade para dar cobertura asistencial sanitaria a toda a zona, fundamentalmente do casco histórico, da zona bella, e, por outra banda, nos levamos esperando tempo, nos fixemos varias mocións que presentamos no pleno, defendemos no pleno desta corporación. En todos os casos o Partido Popular votou en contra, rexeitou todas as mocións, mesmo mocións presentadas no Parlamento de Galicia foron rexeitadas polo Partido Popular e particularmente pola diputada do Partido Popular en Santiago de Compostela, dona Paula Prado, votou sempre en contra destas mocións no Parlamento. E, por outra banda, e aínda é máis sangrante o tema do Centro de Saúde de Conxo, porque, de repente, desapareceu dos orzamentos para o 2013. É dicir, un centro de saúde que estaba nos plans de construcións de infraestructuras sanitarias, particularmente a atención primaria, que é unha necesidade para toda unha zona, estamos a falar de Conxo, estamos a falar de Volta do Castro, estamos a falar de Santa Marta, vai desaparecer, desaparece mesmo dos orzamentos, e, ademais, tamén hai que decir, un centro de saúde, a súa construción e o seu funcionamento podería ser un bon motor económico, por exemplo, para toda esa zona, insisto, de Conxo, de Volta do Castro, de Santa Marta. Por lo tanto, a verdade é que nos entendemos que estáse a perxudicar non somente o servizo sanitario dentro da nosa cidade, senón tamén o ter infraestructuras, o ter inversións que podan axudar a tirar de economía, por lo tanto, a que Santiago poda sair adiante moito antes desta crise. Último asunto xa con brevidade, porque se nos remata o tempo, é a primeira vez que o recibimos neste espazo dende o pleno da aprobación dos orzamentos, que máis de que dos orzamentos, a posteriori dese pleno, falouse de vostede, e desa acusación que lanzaba o alcalde na súa contra dicindo que cobra vostede dos salarios de xeito irregular. Quería que con brevidade, porque imos moi mal de tempo, nos explique a súa versión dos feitos. A miña versión non, o que di a lei. Bueno, isto foi unha indignidade do alcalde que dixo 3 mentiras para facer unha difamación, polo tanto, intentar difamar o voceiro do principal partido da oposición. Mire, a verdade é que non é certo que un profesor asociado lle estea a quitar o traballo a ninguén, porque para ser profesor asociado tes que ter por lei outro traballo previo, polo tanto, quen estea sen traballo non pode ser profesor asociado, primeira mentira do señor alcalde. Segunda mentira, non é certo que estea en situación irregular, eu xa tiña a compatibilidade concedida polo meu anterior traballo e mentras non se aproba a nova compatibilidade, a anterior queda prorrogada, polo tanto, si estou regular. Terceiro, non é certo, e o señor alcalde o sabe, que este a cobrar 2 soldos, porque a lei non o permite. É que o artigo 5 da Lei de Incompatibilidades non permite cobrar os 2 soldos. Permite que eu dé as clases e, polo tanto, cumpra co compromiso previo que tiña coa Universidade, neste caso de Vigo, pero que non se me permite cobrar os 2 soldos. Quen va cobrar o meu soldo de dar as miñas clases na Universidade vai ser o Concello. O Concello vai ter o ingreso do meu soldo. E, nestes momentos, dende o 2 de xaneiro que eu pedí na compatibilidade, que penso que
que pasou tempo dabondo para resolver esta situación administrativa, o que estou non é a cobrar, estou a recaudar o diñeiro para cando o Concello me pida e me diga en que conta corrente teño que ingresar todo o que teño recaudado todo de agora polo pago da Universidade de Vigo. Mira, a verdade é a seguinte, se mo permite vostede, si isto que a mí ninguén me quita da cabeza que o retraso foi a propósito para poder difamarme, si isto yo fan o voceiro do principal partido da oposición, que non lle poderán facer a calquera traballador do Concello ou a un cidadán que sea cidadán da pé e, polo tanto, que non teña capacidade de facer a denuncia pública que eu estou a facer. Só unha cousa máis en relación a este asunto, porque a semana pasada tiñamos neste espazo a voceira do Goberno, a María Pardo, e ela dicía que, bueno, poñía en dúbida que vostede tivera decidido previamente eses cartos ingresalos nas contas do Concello. Dicía que quizáis o decidiu despois de que saíra este asunto á luz. A voceira minte porque ademais non é unha decisión miña, é o que di o último parágrafo do artigo 5º da Lei de Incompatibilidades, que é do 84. Por lo tanto, non é decisión miña, non estamos a falar de ética, estamos a falar de cumprimento da lei. E, por lo tanto, eles o saben, eles son os que incumpriron a lei, por certo, e van ter que respostar deso, obviamente. Pois ata aquí chegou hoxe o noso tempo. Moitísimas grazas, Paco, e ata a semana que ven, que xa nos tocará vernos de novo. Moitas grazas. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles unha vez máis que sigan informados a través de Radio Obradoiro, na páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.